equipamientos culturales. O kiosco atalaya, unha peza que é realmente unha xoia, totalmente desvirtuada pola barbarie, non? Dos anos 70, dos anos 80, pero que era un kiosco. Pero ao contrario do que era o kiosco Alfonso, do que era o kiosco La Terraza, do que era o kiosco Lino, que eran kioscos de variedades, kioscos cafeterías, o kiosco Atalaya, proyectado por Tenreiro, vai a ser un kiosco biblioteca. Un kiosco biblioteca na Coruña, que por primeira vez pon os libros no xardín a disposición da población, abertos á población. Non? Iso é moi importante simbólicamente, non? O tema dos grandes equipamentos deportivos, o caso do edificio do estadio de Riazor, aparece dibuixado nos planos no plano da República, como o quiosco Atalaya, como a Sociedade Cooperativa Concepción Arenal, como o ensanche das Orzas de Riazor. Todo o pensamento da República está aí. E que hai, digamos, no estadio de Riazor? A creación dun gran espacio, digamos, de masas, de cidadanía incorporada ao mundo do deporte. Un gran servicio público. Outra cuestión é que ese estadio non se vai a rematar hasta a década dos 40. E, por último, a gran aportación da República nos equipamentos. A creación da Universidade da Coruña industrial e comercial. Unha universidade, así o di a República, non unha cidade escolar, sino unha universidade con escolas técnicas de arquitectos, de aparelladores, escolas técnicas de peritos, escolas técnicas de magisterio, escolas técnicas de náutica. Todo eso está dibuixado nos planos e todo eso está ideado, está proposto, está encargado no tempo da República, en eses 6 anos. E incluso, xa digo, existen croquis de Antonio Tenreiro sobre que vai a ser o primeiro gran edificio, que é a Escola, digamos, de Peritos Industriales de 1935, non? Peritos comerciales, escola de magisterio.